A Fonoteca 92, del Correo Gallego, que tenta de recuperar os documentos sonoros máis sobranceiros da historia de Galicia, sae á rúa gracias ao patrocinio das Consellerías de Cultura, Educación e Industria. Estamos a construir unha Galicia tal e como ela é, pero cada día un pouco mellor. A Fonoteca 92 supón a máxima difusión do rico arquivo musical e de palabra da nosa terra. Unha iniciativa que fai posible a Xunta de Galicia.